desde a sombra pude salir de esa sombra. Huele a huevo podrido. Así huele la terma por el azúcar. ¡A huevo! Oye, lo vamos no huele. Huele como al pipe. Huele al azúcar. Huele el azúcar. Sí. Todo parece como Sí, tío. pero con madera, vale? Entonces, esta é unha capela importante porque isto é moito traballo, Isto non o facían agora con máquinas que te das un botón, non o facían en el solo, sino que cada unha das flores que vedes, cada unha das ramíñas, cada unha das pezas que vedes aquí ao redor, cada unha foi tallada a mao por artesanos, había estas colonias aquí, con estos racimos de uvas, pues cada uva, cada racimo, todo esto foi traído a mao, os artistas que aquí traballaron tiñan moita paciencia, pero eran artistas moi conocidos, porque non todo o mundo pode facer eso, e moitos deles traballaron en Santiago de Compostela tamén, Francisco de Castro Canseco, Domingo de Andrade, mirad os sansos que hai aí, arriba, esos sansos que vedes aí, a próxima vez que vayades a Catedral de Santiago, pues mirad de papeles, porque son prácticamente idénticos, o que pasa que estes son un poquinho máis pequeninos, pero foron feitos polo mesmo artista. Thank you.